coñecedes, e os que non coñecedes, pois vale a pena coñecelo, e a través da súa obra, pois ainda moitas veces millor, porque a veces, se escribimos algo, fala máis de nós que o que nós somos moitas veces, porque non nos decatamos do que soltamos de nós. O título do libro, pois é Os derradeiros días de Ulises e Penélope. Eu pensei en situarnos un pouquiño para todo o público en quen son Ulises e Penélope. Pois sabemos, todos oímos falar deles, en liñas xerais son dous personaxes da Odisea de Homero, atribuídas a Homero, porque xa sabedes que hai deso discrepancias e estudios diferentes, non? Entón, partimos xa dunha idea helénica que sempre atrapa. Estaba relendo a Odisea de Homero, e eu me fixe unha pregunta que é a seguinte, é dicir, a Ulises sempre o axudan moitos deuses, e concretamente Palas Atenea. Claro, eu o que plantexo é, que pasaría se Ulises non recibise tanta axuda? Se fose máis humano, non? E tivese menos axuda. A ver, eu non quero facer spoiler, pero plantexo outra, pois, bueno, plantexar en galego non é correcto, non? É dicir, eu plantexando, non se pode dicir. Expoño esta hipótese, non? E a hipótese é Ulises e unha Penélope, un Ulises que non é triunfador, senón que acaba derrotado fronte aos pretendentes. Aparece derrotado. E como aparece derrotado, non lle queda máis remedio que marchar da terra, marchar de Ítaca. É un camiño de volta. En certo modo, como un exilio ou unha emigración. E neste texto está un pouco eso. Probablemente que non lea nunha lectura superficial pode pensar que é un libro evasivo, un libro dos mitos, é moi bonito, entón si que, pero non hai nada máis. Si que hai, porque aquí está a emigración, están os exilios, está o paso do tempo, sempre está o paso do tempo, está a imaginación. Intentei, é dicir, a primeira parte, que é a Casa Grande da Bárcea, onde vive Ulises, nun lugar que non é Galicia, non necesariamente, pero que sí que recorda a Galicia, e vive nunha cidade que aparece na primeira novela que escribín, que é Vilanova de Amarante, que é unha mestura de, polo menos, de Mondoñedo, Santiago, Betanzos e algo máis. É unha cidade sen mar, unha cidade levítica, e ali foi dar ao pobre Ulises, que sen diñeiro vendeu o barco que tiña, a nao que tiña, vendeuna polo precio da madeira, e con iso comprou unha casa vella, que é a Casa Grande da Bárcea. Foi na mañanda con Penélope, un pouco como puido, e a partir de aí, por esa Casa Grande da Bárcea, pasean unha serie de persoas que son peregrinos da vida, claro, que buscan algo, xente perdida moitas veces, xente que procura algo e non sabe moi ben o que é. E cada un deses pasaxeiros que pasan pola Casa Grande da Bárcea, que non é moi grande, porque realmente é unha casa que é bastante decadente, pois realmente aí cada un conta a súa historia. E son historias nas que un non sabe moi ben se é verdade ou se é mentira, pero pouco importa isto. Pouco importa o que é verdade e o que non é, porque o que importa é o tempo, non? E por isto na historia, a segunda parte chamase precisamente As Historias, que son 6 historias moi diferentes entre sí. O zapateiro florentino, por exemplo, non? Un peregrino que chega a Florencia, unha Florencia inventada, non?
e que realmente é un personaxe moi curioso. Miguel e as correntes de auga, que é un relato que fala do tema dos soños, o estanque da Estatua de Prata, inspirada creo que nas Mil e unha noites, a caixa de música, que é algo fantástico, non? O verdugo de Marsella, que é o tema da morte, e a cancela pintada de verde, que é un relato inspirado nun relato de Méndez Ferrín, que aparece en Percival. En Percival e outras historias. Unha cancela que realmente está pintada, que detrás dela non hai nada, non? Dicir, é o valeiro de todo. Se vos fixades, o texto titúlase Os derradeiros días de Ulises e Penélope, co cal xa sabemos cal é o final. Non hai nada peor que cando se fala dun libro, pregunta, de que vai o libro? Eso é de menos. Aquí o libro xa se sabe de que vai. Sabes o final xa. Iso para mí é un valor, porque realmente o lector vai vendo como se vai precipitando pouco a pouco ese final, e como realmente Ulises e Penélope son seres humanos, é dicir, coas súas miserias, coas seus problemas, coas súas alegrías tamén. Ulises, por exemplo, é un Ulises que traballa a terra, aprende a traballar, ten unha horta, por exemplo. Penélope vai a facer a compra en bicicleta, hasta que un día decide deixala. Ulises ten achaques, é dicir, están desmitificados, aquí os personaxes están desmitificados. Que, por certo, Ulises aprende as técnicas de cultivo do país, das terras do noroeste, que aquí non se fala de Galicia, falase das terras do noroeste, algo un pouco vago, pero que sí, aquí aparece eso claramente, dicir, un Ulises campesino, que é moi curioso, non? Todos temos algo de raigambre co mar e ca terra. Bueno, non teño máis que dicir que recomendárvolo e que disfrutedes deste libro, porque é sensibilidade, é cultura, é entretenimento.